Eu son un apasionado do traballo en equipo, non? Eu penso que sí que é verdade que un ten que esforzarse por ser mellor cada día, pero que se non somos capaces de traballar con máis xente, é complicado. E volvo aquí a falar do galego porque creo que o galego é un símbolo de como no resto do mundo fomos capaces de asociarnos a través do galego, aí están os centros galegos polo mundo adiante, e de facer grandes cousas. O primeiro que un ten que saber cando escolle un equipo é que ten que escoller os millores, non ten que escoller as amizades, non ten que escoller o cómodo, ten que escoller os complementarios. E ten que asignarlle a cada persoa dun equipo unhas tarefas concretas e unhas tarefas que lle permitan desenvolverse, porque senón, se non temos un organigrama claro, facemos que a xente do equipo se perda. O equipo hai que concentralo creando un clima determinado. Isto nos equipos de fútbol ou nos equipos deportivos é moi habitual. Entonces, dependendo do ecosistema que creemos, vai a depender o ambiente que teñamos, e isto é importante sabelo tamén, non? Porque a xente a veces pensa, o meu equipo non chuta, o meu equipo non funciona. A pregunta é, por qué? E esta é unha pregunta que temos que matizar. É verdade que depois temos que tamén saber cales son as fortalezas de cada unha das persoas do noso equipo, e temos que deixar que esa persoa desplegue e que ademais se congratule de poñer en práctica todas esas fortalezas. A veces somos excesivamente incisivos en querer que a xente mellore as súas debilidades e non lle deixamos que luza precisamente no que destaca. E eu creo que esta é outra cousa que temos que ter moi en conta. Temos que ser subsidiarios ou solidarios, como queramos decir, ou solidarios, non? Porque a veces temos que ser consciente de que a donde o compañeiro non chegue, quizá cheguemos nós, e todos xuntos podamos chegar a obxectivos e a metas muitísimo máis interesantes. Eu sempre me acordo a Jorge Valdano, aquel entrenador, que falaba das sociedades, non? Que no campo de xogo tiñamos que procurar que se mesturaran os xogadores que eran bons complementarios. Pois temos que traballar en este sentido. Onde ti non eres forte, quen pode nutrir as túas debilidades? E aquí é onde temos que traballar de maneira moi importante, porque isto que fai é reforzar a confianza en nos mesmos, a confianza no equipo e a confianza no conxunto. E isto é o que fai que a nosa sociedade mellore. Falo de sociedade corporativa, pero tamén falo de sociedade con sociedade xeral, non de todo o que nos rodea, dese entorno, dese ecosistema como o seu entorno no que eu estou, e no que a veces confías, no que a veces creciches, e no que a veces é moi importante que che recoñeza e ti o recoñezas para crecer todos xuntos. Eu penso que nun equipo tamén é moi importante un concepto, que é o concepto da persuasión. Ti vas a querer parecerte aqueles do equipo que teñen autoridade, non os que imprimen poder, sino aqueles os que queres parecerte, os que queres asemellarte. Eu creo que este é o modelo de liderado que temos que perseguir hoxe en día. Un modelo no que a comunicación sea moi importante, un modelo no que a autoridade sea moi importante, un modelo no que a delegación sea moi importante, un modelo na que a subsidiariedade sea moi importante, un modelo no que a solidariedade sea tamén moi importante, un modelo de equipo. Porque a veces falamos de equipo como unha palabra grandilocuente, pero non nos damos conta que o equipo necesita de certas cousas. Necesita emoción. Pois sobre todo é moi difícil que alguén traballe e traballe dunha maneira cohesionada se non hai unha componente pasional, se non hai unha componente emocional que nos mova, non? E necesitamos tamén a xogadores que xoguen en todos os postos do campo. Hai a veces xente que só está disposta a facer según que tarefas e cando un compañeiro non chega non está disposto a botar unha man. Sin esta polivalencia, sin esta subsidiariedade, sin esta solidariedade, é moi difícil conseguir un equipo gañador.